E ti que tal estás? Ben. E ti? Home, podía estar mellor. Acordaste de miña sobriñana? Pois non me dou conta agora. Si, muller, si. A filla de meu irmán Lucho. É que lle pasa hoxe este tervello? Parece que hai interferencias. Aquí, vento en popa, a radio máis pirata, máis pirada e máis pirómana da Costa da Morte. É que atrapallada é esta. Ten boa pinta, non? Boa pinta, María. Está emitindo pola frecuencia municipal e sin licencia. Dalle outra vez outra vez, home. E quen pensa que pode ser a locutora que fala pola radio pirata? Non o sei, pero en canto a vexe vai saber ela quen é Celia Rey. Pensei que podíamos ir a un restaurante. Non creo que sexa unha boa idea, non? Non. Supoño que non é boa idea que nos vexan xuntos. Ana! Que me faltaba que miña sobrinha me faja unha cousa así. Corto e cerro, piratas. Inimigo no horizonte. Barco a pique. Hola, Celia. Podo falar contigo un momentiño? Ana debías incorporar como locutora en Radio Portosás. Hola. Hola. Que tal? Ben. Ben. Hola. Hola. E ti por aquí? Vinlle consultar unhas precisas médicas aquí a Berta, que necesito para un sumario. Ah, pois logo volvo noutro momento. Gustouche o programa? Sí, estiveches moi ben. Ti tamén. Gracias. Por aquí, que se pode facer cando non se traballa? Me digas que sabes bailar isto. Home, non moito, pero para unha vez que saímos por aí a cear fora, Espero que esta vez non saias fuxindo. eu non saí fuxindo, eh? Temos outra chamada. Hola, bos días. Ola. Eu quería che falar dun problema que ten unha amiga miña. Ti dirás? O marido pégalle. Continúa, por favor. Despois el promételle que non o fará máis. É ela que fai. Ela perdoou. E por que non o denuncia? Non. Denuncialo non estaría ben e non serviría para nada. Pois claro que serviría. Teno que denunciar canto antes. Pero que despois ela arrepíntese. Polo que me contas, non se arrepinte demasiado. Xa teñen bastantes problemas. Unha denuncia sería peor. Como te chamas? Que máis dá? Mira, podes nos mentir a nós, pero enganándote a ti mesma non consegues nada. Tes que denunciar o teu home. Facemos unha pausa e volvemos. Vaya historia, Volver a chamar. Ti crees? Estou segura. María, quen pensas que era? Non o sei, pero a súa voz facíaseme coñecida. Cando
Ladislao, outra vez non, por favor. Que é verdade, Celia, que veñen extraterrestres a Porto Sás. De onde sacaraste esas tolerías, home? Non, biche, son cálculos efectuados en base a vectores cósmicos e densidades enerxéticas e cousas aínda máis complicadas, entendes? Porto Sás é un punto de contacto extraterrestre. Pero os teus anos, como podes crer en extraterrestres? Pero como non vou crer nas evidencias, Celia? E a verdade está aí fora, na nosa vila. Sabes que che dixo Ladislao? Lees demasiadas revistas de homes. E dalle que non, Celia, que os últimos avistamentos ovnis sobre Galicia forman un círculo concéntrico que rodea Porto Sás. Este é o punto, falta sabelo día, na máis. É que me queres a min? Unha subvención. Queres cartos do Consello? Muller, é que necesito organizar un dispositivo de alerta ufolóxica e o Consello non pode estar á marxe, non? Somos o centro neurálxico dunha alerta ovni, Ningún peso. Celia, que non serían cartos a fondo perdido, que podemos recuperar o investimento. Xa me dirás como. Santa Lucía che conserve a vista, Pois facendo de Porto Sás a meca do turismo ufolóxico. Ladislao, teño moito que facer e non estou para perder o tempo. Celia, a vila encherase de expertos e de aficionados ao fenómeno ovni. Ti sabes o que pode ser eso? É que 1.000.000 de pesetas chegaría. E non che sería mellor 2 ou 3. Muller, si, eu era por non abusar. Fora daqui, Ladislao. Non quero volver a oír falar do asunto. Celia, estás me dicindo que non vas financiar o meu dispositivo de alerta ufolóxica? Nin tola. Que non o vas financiar? Celia, mira o que che dixo, Estás perdendo unha butaca en primeira fila para a nova era. Adeus, Ladislao. Ti e máis toda a vila, Adeus, Ladislao. Adeus, poño por testemunha de que existen os ovnis e que veñen a Porto Sás. Mira o que che dixo. Terá sentido este rapaz. Xa podedes ir recollendo. Non fagades tanto barullo, que me doe a cabeza. Atendede. Silencio, silencio, por favor. Non me fagades berrar, que me doe a gorxa. Atendede un momento. Como vedes, teño gripe. Así que non podo ir con vos á excursión que tiñamos planeada. Levamos todo o curso esperando por esa acampada. Xo sei, Fito, pero son causas de forza maior. Que queres? Ímola ter que suspender ata que se ande. E se nos acompaña outra persoa? Non. Alguén responsable, que nos cuide e que non nos deixe facer o animal, como facemos sempre. Está ben, vale. Se atopades algún adulto que vos coide, podedes ir. Marcho. Deixade todo recollido. Sabedes unha cousa? No sitio onde imos acampar, podemos atopar cos acauntos. Veña, Fito, a ver se pensas que temos 2 anos, Ei, que vos diga certo. Alguén viu os acauntos nese monte. E dis que eu puido contar porque deu escapado antes de que os acauntos reparasen nele. Pois eu non o creo. Ei, quen mo contou? Díxome que nunca esquecería a cara do monstro. Nunca, xamais. O caso é que os acauntos, unha especie, ten unhas garras de 20 metros, máis ou menos. Parece a Freddy Krueger. Vistes Freddy Krueger, vos? Hola, Andrés. Non te esperaba. Tomamos un café? Só viña a ver que tal estabas. Como quedaches de pasar onte pola miña casa. Estaba derreada e ao final decidín quedar aquí a descansar un pouco. Vamos, que non te apetecía. Eu non dixen iso. Non ten importancia, Non pasa nada. Xa sei que non ten importancia. Chamei, pero saiu o meu contestador. Supuxen que saíres. Pois non. Estiven aquí todo o tempo. Queres saber algo máis? Pensas que me estou metendo na tua vida, non? Sí, Podías chamar. pero non chamei. Vale, vámonos deixar. Dixar o qué? Andrés, isto é ridículo. Ningún dos dous queremos que nos vexan xuntos. Vámonos deixar. Ni sequera podemos tirar fora por se nos ve María. María non ten nada que ver, Berta. E agora es tío que pide explicacións porque quedei de ir á tua casa e non fui. Vémonos despois, vale? Hasta logo.
E esas lentes? Nada, é que teño conxuntivite. Seguro? Seguro, cóbrame dunha vez. Anda, quita as lentes e déixame ver. Deixe, muller. Fuches ver a Berta? Non é nada grave. Isabel, xa sei que fuches ti a que chamou a radio. Eu nunca chamei a radio. Quita as lentes, anda. Deixa, María. Mira como tes a man. Foi un golpe que levei. Pero mira como te deixou. Teño que marchar. Se o segues perdoando nunca cambiará, Non sei de que me estás a falar. De que xa sei que fuches ti a que chamou a radio contando o problema do teu home. Eu nunca chamei a radio e non teño ningún problema con Pancho. Denuncio, Isabel. Non te metas onde non te chaman. Adeus. Isabel, a volta! E seguimos en Radio Portozás. Mira, Chano, se non encontramos alguén que veña con nós, non podemos ir de excursión. Andar por aí de Boy Scout a estas alturas. Comigo non contedes, Veña, Chano. Non podo, Fito. Non insistas. Como don Florencio non pode vir, necesitamos a outra persoa que veña con nós. Pois a mí non me apetece moito. Fito tamén nos está pedindo a Chano. Chano tamén vai? Daquela conta comigo, Iria. Que ben, gracias. E dille a don Florencio que Chano e eu cuidaremos de vos sen ningún problema. Nada, Chano diz que non quere vir. Que Chano non quere ir? Ah, claro, é que temos que quedar na emisora porque temos que gravar unha música de continuidade. Dixeches que viñas con nós. Pois sinto moito, pero non podo. Ajá, mañán, entón, non? Latitude? Ben, longitude? Si, no problem, entón. Ajá, seguro, non? Ben, non, tranquilo, deixadio da miña man, Ala, gracias, see you. Thank you. O que eu dicía, Evaristo? Mañán vai ter lugar aquí un avistamento ovni, oches? Ajá. E logo, por que non van para Cormella? Falei co club ufolóxico, sabes? E sabes o que vai pasar mañán aquí? Un AMI. E a nai? Non. AMI. Extraterrestrial Massive Avistament. Avistamento masivo de extraterrestres. O club non poden vir, pero xa me encargaron a min de todo. Achégase o día de, Evaristo. O día de. O día de... O día de que colle sentidiño, non? Ai, ti tampouco me crees, non? Tampouco me crees. Moi ben. Vou creer, neso só creedes 4 parvos. Pois non me avergonza dicilo. Eu quero creer. De saber quen son eu nesta vida. Onde vas con ese zafarrancho, meu? Non é un zafarrancho, meu. É un kit ufolóxico. Vou vos traer probas. A ti e máis a Celia. Vai-me pedir de xeonllos que a meta no meu negocio de turismo ufolóxico. De xeonllos, mira o que che digo. Ladislao, vai abrir a veda. E Pepe máis Manolo de Maruca esperando polas nasas. E xa están pajas, Que importará eso, Evaristo, cando vai haber un avistamento masivo de extraterrestres? Se cadra con nave nodriza e todo. E eu vou estar ali, sabes? Ai, que carallo. Pois mira de que non aparque na miña leira. Sí, Isto das acampadas é un incordio, home. Non hai máis que toxos e pedras por todos os sitios. E vai un frío polas noites que xa veredes. Imos quedar sen a excursión que levamos esperando un ano. Pero tanto ten, Eu xa non estou para acampadas. Pero seguro que vai haber alguén que queira ir con vos. Ninguén quere vir con nós. Pois sinto moito, Iria, pero eu non vou, Acabo de falar con Paula e dixo que sí. Ven ala con nós. Deixa Chano que xa está. Vai, Paula. Pois veña, contade comigo. Seguro que ha de estar ben iso de recordar vellos tempos. E ti que? Así que te negaches en redondo a acompañar los rapaces, Eu? Vou ir con eles. Encantado, ademais. Sí. Sí. Que? Puedo acompañar los rapaces de excursión? Moi ben. Pola emisora non te preocupes. Entre Chano e eu atendémola sen problema.
O caso é que eu tamén vou ir. Pero tranquila, deixamos o traballo organizado e xa está. Ti tamén vas? Claro, é que son 100 deles. É moita responsabilidade para unha persoa soa. E para dúas tamén. Entre os 3 anos moito máis Ah, fácil. non. Os 3 non podemos ir, e logo quen se vai encargar da emisora. Esta vez tocou a ti, Ana. Hola, Andrés. ¿Queres algo? Sí, falar contigo. Senta, anda. Antes estive un pouco antipático. Bastante antipático, sí. Que últimamente ando un pouco nervioso, sabes? Ás veces reacciono mal. Vasme contar o que che pasa ou... Non. Tanto xa me pasará, vale? Se ten que ver comigo, prefiro que mo digas. Non, ten que ver comigo e xa está. Viches a María estes días? Non é por María, Berta, de verdade, non é por María. Entón é por mí. Arrepínteste de algo? Non. Non, claro que non. Dime unha cousa. Quéresme? Non o sei. Pois eu creo que o que tens que facer é pensar no que queres. María, deixei as chaves aquí. Sí, as chaves máis o cambio. Espera. O de antes non cho dixen por mal. Perdoa. Era a primeira vez que che pegaba. Como dices que che faja iso? Eu non podo facer nada. Peza así, sen máis. Primeiro, ponse a berrar. E despois empeza a pegarme. Despois para e pide perdón. Por que non marchas? Porque non sei onde ir. Pois entón denuncia ou boto da casa. Eso sería moito peor. Por qué? Pancho dixo que se o contaba, que me acordaría. É un animal. Non che deben contar nada. E agora que pensas facer? Marchar para casa? Con el? Sí, con el. Para que che volva a pegar? Xa falarei eu con el. Non, ti non vas falar con el. Eu non penso ser cómplice dese animal. Vou falar co xuiz. Non, por favor. Non empeore as cousas. Isabel, as cousas xa non poden ir a peor. Os sonis existen, Florencio, non manches as fotos, Por moi racionalista e ético que sexas, non podes negar a existencia de múltiples e reiteradas probas deles, Os ovnis son iso, Ladislao. Ovnis. Xa o di a palabra. Obxectos voadores non identificados, nada máis. Xa sei o que di a palabra, entendes? Pero non podes negar que desde 1940 houbo múltiples avistamentos, non? O caso Roswell, os hangares de Nevada 51, Rapa Nui... Xa, e agora tócalle a Portozás, non sei? Por que non? Por que non? Hai científicos que afirman que os celtas tiveron múltiples contactos extraterrestres, como os exixes. Mira, Ladislao, non te lances, non te lances. Ninguén atopou nunca probas irrefutables da existencia de inteligencias avanzadas noutros planetas. Estamos... Ti és pior que a Celia, Daquela estamos no universo, non? Pois non sei, non o creo. Pero tampouco creo que ningunha civilización intergaláctica dedique tempo nin esforzos en enviar exploradores á Terra. E moito menos aquí, a Portozás. Ai, non? A curiosidade, señor Quintela, o motor do pensamento, Ladislao, cando atopes probas,
crerei todo iso que me dis. Mentres tanto... Pois xa lo crer. Tieto da vila, demostrarei que o turismo ufolóxico é o futuro da nosa zona, como fixeron os escoceses co lagonés. Iso é unha atrapallada, iso é un engano. Pero dá cartos, amigo. Que? Home, don Florencio. O home que máis lle gustan os percebes de Porto Sás. Eu voulle vender un par de kilos casi regalados, Que non mas das, currás. Que hai, Marciano? Si, Marciano, si. Pero ides meter que dar a razón. Que, do día D? Home. Florencio, estes son como puños, Que non me vas, currás. Veña. Ladislao Couto. Servidor. Envío internacional. Hombre, por fin. Deixo aquí. Está bajo, non? Gracias, meu talón. Aquí está o meu dispositivo de contacto extraterrestre. Dispositivo de que? Tecnoloxía punta, meu. Costoume unha pasta, pero... Para que se supón que serve iso? Home, para encontros na terceira fase, para encontros con humanoides extraterrestres, entendes, Evaristo? Cartache os cartos nesa parvada. Ei, non é unha parvada. Xa están aquí, Florencio. Faltan horas para que cheguen. É que veñen aos percebes. Eu marcho. Non quero seguir escoitando máis parvadas. Voume meter na cama a ver se curo esta gripe. Abur. Sí, sobre todo a da cabeza. Incrédulo. Pois ainda lle han de gustar os percebes. Como é iso da terceira frase? É un contacto, Evaristo, para iso é este aparello. Entendes? Tecnoloxía, espectáculo, quero ver. Quero. Dá cá unha navalla, tes? Non te... Respeta. Dá, respeta. E logo é a primeira e a mala segunda frase que é? É moi complicado, Evaristo, non che podo explicar por onde se abre isto. Eu non creo nos marcianos, nin nos sacauntos, nin nada, pero... O sacauntos é un monstro que colla os rapaces. Sí. Sí, que desgracia. Despois, levos a un sitio onde non nos poida topar ninguén. Arráncalle pela tiras. Aproveita cando están dormindo. Despois, agárralle dos pelos. Atíralle. E marcha con eles. E onde vive o sacauntos, Fito? Pois, normalmente andache polo monte. De noite. E ti pensas que poden andar por aquí? Seguro. Este é o seu monte favorito. Nunca falla. Para xa, Fito. Para de meternos medo. O que, ó? Este é un conto infantil. Ti non creerás nos sacauntos, non? Encántame este sitio. Antes viña moitas veces. Vas a que agora non teño tempo. Gústache? Sí, pero hai demasiada natureza para min, Isto xa é unha sobredose de aire puro. Mira ti, rapaz de cidade. Pois sí. O que pasa que eu pasar máis frío pola noite... Por qué? Pois porque nas tendas dos rapaces non hai sitio, teño que dormir fora. Non te preocupes, Xa pensei eu niso. Así, é que pensaches exactamente. Eu trouxen unha tenda. Oh, e non te importa dormir ti fora e deixarme a tenda a min? Pero ti non podes dormir só, Non ves que o monte é perigoso pola noite? Claro, e que podemos facer? Pois o mellor é que dormamos os dous na tenda. Bueno, vale. Pero prométeme que te vas portar ben. Non. Que soy muller. Apurade! Xa chegamos! Non traballes tanto. María. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ben, Senta. gracias. Había tempo que non viñas por aquí, Sí, xa o sei. Pasa chalo. Queríache consultar un asunto. Ti dirás? É por Isabel, a muller de Pancho. Esas que viven ao pé da praza. Sí, que lles pasa? Ela veu onte ao súper e traía a cara toda chea de golpes. Pancho daralle unha malleira. Dixo ela? Sí, e non era a primeira vez. Pois ten que poñer unha denuncia. Dille que me traia un informe médico, vale? Ese é o problema. O que? Isabel non quer ir ao médico nin presentar unha denuncia. Pancho tena toda amedrentada. E
E que queres que faga eu? Home, non sei. Ti poderás facer algo, non? Pódome informar, pero a que ten que poñer a denuncia é ela. Andrés, é moi importante. Ela soa non vai tomar a decisión. Vale, non te preocupes, farei o que poida. Gracias. E outra cousa, que non nos saiba ninguén. Non vai a ser que empeoremos as cousas entre Pancho e Isabel. Sí, tranquilo. Vale, pois marcho. Xa falaremos, vale? Espera, non marches aínda. Que queres? De que vas falar hoxe na radio? Antes non tiñas radio no despacho. Non. Non teño desde que Celia e Pauliña montaron Radio Portozás. E tes tempo para escoitala? Sí, mentres traballo. Hoxe vou entrevistar ese pintor de Vilasal, ese que vive nos acantilados e que sempre pinta a mesma mariña. É un home moi interesante. Pois a ver se o escoito. A ver. Ata logo. Ata logo. Que tal, Pitusa? Como lle vai todo? Ben. E a vostede? Ben. Sí, bastante ben. A ver, que temos por aquí? Mira que maravilla ver isto. Un decodificador telepático de última xeración, mira. Oh, me caje na Mariluz, e cantidad de trebellos, me home. Sí. Bo, é latón. O que, aleación de titanio. É todo avalado polo Comité Ufolóxico Internacional, Onde vas ir ti con todo isto, palleira? Pero crees que para un encontro na terceira fase que vas ir? De chándalo ou que? Non, home, non. E vas ir así vestido de intruido, non? Sí. Queres vir, cando a min? Sí. Taca lá, que unos marcianos non creo, pero tampouco me quero encontrar con eles. Que non son marcianos, Evaristo, que son humanoides extraterrestres. É un respeto, que son unha civilización superior. No teu caso, 2 veces superior. Pois eu con isto, agarraba, collía e facía un chivato que xe veriste. Está quieto, que material científico. Mais ao meu favor. Listo, xa está. Unha cousa, Currás. Que? Se non volvo. Nunca irá esa breva. Se non volvo. Sí. É que me abduciron. A do que? Que me abduciron, que me levaron canda a eles, os extraterrestres, Ah, é que? Nese caso, aquí tes. Chama este número. É do Club Ufolóxico. Preguntas por Tom Buster. Tom Buster, Entón baste? Sí, máis tarde. Vou vos demostrar a todos, a Celia especialmente, que os extraterrestres veñen a Portosás e vai ter que pedir perdón pola súa incredulidade. E ti tamén, Incrédulo? Ven lá, que mal estás, nen. Pancho. Pero cal deres, que hai dous Panchos, Andrés? Pois un que está casado con a tal Isabel. Ai, o de Isabel. Se chegara media hora antes, collía. A hora do café non falla. Home, non sei. Se queres deixarlle algún recado aquí, el prácticamente pasa todos os días. Non perde nin o café nin a partida. A ver. Aló, que lle queres? Nada. Unha cousa de recibos, nada importante. Pero que cousa do xulgado? Non, que va. Non, xa digo que non é nada grave. Non debe ser. Pancho é dos que paga a tempo, mas está moi enrollado. Boa xente, sí, señor. E a muller Isabel tamén. Todos eles. Pois eu non sei a quen yo oí unha vez que Pancho se pegara cun mariñeiro. Pancho? Non o creo eu, Ese non puido ser Pancho. Sería outro. Ao mellor entendín eu mal, seguro. Queres café? Sí. Nos pés desfeitos. Estou baldado, A ver, ti que? Arriba. Non ha de ser para tanto. Non. Se me doi músculos que non sabía nin que os tiña. Que exageradiño es. Ana, que pasa aquí? A radio? Deixei o programa grabado e puiden escapar. Hola, Chano. Hola. Seguro que non vai haber ningún problema. Si pode pasar calquera cousa, Ana? Tranquilos, teño todo controlado. Trouxeches unha tenda? Porque aquí estamos xustos de sitio, Olvida eso agora. Vamos montar o campamento.
Miña nai, o sacauntos é fero como unha besta, Ademais, tis que ten o corpo cheo de follas e de fieitos. E ten moita fame. É capaz de coller 7 rapaces e comelos durante 7 días, Leva 700 anos por aí solto, sin que ninguén o collera. Miña nai é peor que o lobisome. E gustalle máis as rapazas que os rapaces. Mira, aí che ven, mira para ali. Dixéronme que andaba preguntando por min por un asunto de uns recibos. Pois sí, preguntei por vostedes, sí. Como non teño ningunha débeda pendente que eu saiba, pois dixen, deixa miralo, a ver que me quero o señor xuiz. Pois alégrome que viñese. Pero non se preocupe polo asunto dos recibos, Foi unha equivocación miña. Xa mo parecía, O que pasa é que sí que hai algo do que quería falar con vostede. Pois dígame. É sobre ese accidente que tivo. Que accidente? Sí, o accidente que tiveron co coche. Dixeronme que a súa muller estaba bastante magoada. Xa ese. Foi un coche que non respetou a preferencia, xa se sabe. E xa deu parte? Non. Eu non lle quero causar problemas a ninguén, señor xuiz. Esas cousas pasan. Sí, pero parece ser que Isabel levou un golpe considerable, non? Non, nada grave. Foi ao médico? Se foron unhas rabuñaduras de nada, señor xuiz. Iso non foi o que me dixeron. Mire, se Isabel non quer ir ao médico, eu non a podo obrigar. Enténdeme? Sí, por suposto. Pero, por descartar complicacións, por que non a leva a facer unha revisión? Se me permite, penso que esa non é cousa súa, Pancho, poida que dentro de pouco sí que sexa cousa miña. E iso por qué? Porque Isabel e máis vostede non tiveron accidente ningún. Tivemos tal, Xa volveremos falar de Isabel, Pancho. Pode estar seguro. Non se meta vostede onde non o chaman. O sacauntos ten un saco moi grande. Despois, colle os rapaces que están na cama e levaos para o medio do monte. E ali... Ali come! E vos non teredes ou non? Que dis? Veña, xa é hora de meterse nas tendas, Oiches, Chano, temos que organizarnos porque agora que veo as tendas están un pouco escasas. Sí, pero eu xa lle busquei un sitio, Ana, Dormes na tenda de Iria. Pero estiven falando con Iria para que lle fixese un sitio a Paula. Dormir Paula con Iria? A mí non me parece boa idea, Pero é que eu non podo dormir cos nenos. É que eu soño en voz alta. Chano, temos medo. Non queren dormir sós. Teñen medo de que lle veña os sacauntos e os leve. Pero que parvada é esa dos sacauntos, Fito? Comen rapaces. Non vos preocupedes que vos vai cuidar Ana. Así que... José quedou máis tranquilo. É Ana que vai facer contra sacauntos. Sí, iso é certo, O sacauntos é moi fero. Creo que te están pedindo que durmas con eles. É que un home é un home. Sí, que Charlie sería outra cousa, Pero que esperades vos que faguei os aparezos sacauntos, Lois? Matalo. Matade vos que sodes abondos. Mira, non sei por qué, pero é moi extraño. Pero confían en ti. Así que o mellor é que durmas ti cos nenos e que durmamos eu e Ana na túa tenda. Estupendo. Sabes de que me estou acordando agora? Que? De cando fun aos picos de Europa. Tiña eu 10 anos. Eu estive no Courel o ano pasado. Ah, sí? Eu non fixe nada, Este é un pequeno paso para o home, pero un gran paso para Protosas. Aquí é. Aquí, humano de Portosás, cambio. Aquí, humano de Portosás, cambio.
Ei. Aquí o mano de Portosás armado, Teño un material perigoso radiactivo, así que teñámolo contacto, pero polas boas, en plan ben, Tranquilo, Ladislao, tranquilo, non queremos ningún problema, a cambio... Sabe do meu nome, entón? Junchujui, traemos amor e paz para Portosás. Junchujui. Marcianos hippies. Sodes humanoides ou sodes humanoides ou tedes forma de lura, cambio. Non entendo o que dicides, cambio. Son eu, Lura, que? Tírame unha foto para Celia, me home. Pero ti que faz aquí? Eu veño de Marte. E vou para aquel, vou para Mércores. Xa estragaches todo, estaba eu en contacto, xa. Tamén estaba eu, con un prato voador, sopeiro, que estaba aterrando ali e os fideos colleronche medo e foronche para o seu planeta, me home, miña nai. Ti rite, pero mira, pejadas, ves, Evaristo, 10 metros de pejadas, non ves? E algunhas calcinadas, fíxate. Ves? Ves? Ola ver. Ajá. E parecen de poste de beste, Eu creo que ti tamén se che pegaron un pouco na bota, E metiste la bota na merda. E mira que pinta ten. E non hai maneira de convencer a Isabel para que denuncie ese animal? Non sei. O meu confío en que recapacite, pero... Eu moito non a coñezo, pero se queres falo con ela. Non quero que pareza que o sabe a vila inteira. Sería peor. Pois polo menos que veña ao centro de saúde a que lle mire as feridas. Non, que tampouco quere. Xa falou María con ela e nada. Ai, sí. En realidade foi Isabel a que lle contou a María. Primeiro na radio, despois no súper. María contoucho a ti, claro. Si, estivo no xulgado para pedirme que axudase. Oi, Pancho case admitira que fora el quen lle pegara a Isabel, non? Non podes facer nada. É que non admitiu nada. O único que podo facer é esperar a que Isabel o denuncie. Despois sí que farei, claro, pero antes... Sí, dime, María. Agora mesmo baixo. Que pasa? Isabel. Pancho deulle outra malleira. Ven agora para o centro de saúde, teño que baixar. Vale, vou contigo. Non, xa nos amañamos María máis eu. A ver se a convencemos de que o denuncie. Se ti estás ali, sería peor. Sí, tes razón. Ademais, agora mesmo non creo que me atopara moi cómoda estando no mesmo cuarto contigo e con María. Berta, xa che dixen que non é iso. Sí que é. Falamos despois, vale? Ata logo. A ver, xa é a quinta vez que vos digo que os acauntos non existe, Veña, por que non ides para a cama? Non, para a cama non. Os acauntos aproveitará que estamos dormindo. Velo coller polos pelos e levarnos. Sí, e despois devorarán, sai. Déixate de lerias, Fito. Hai un frío que pela, ademais. Veña, todos para a cama. Eu non vou poder dormir. Como sabe, está solta por aí. Unha sardilla. Pois son na pola sí que o están pasando ben, Xa, ollo, xa. E vos non queríades vir con nós? Mira que acampada tan divertida. Sei que non te estás divertindo, macho. Sí. Os acauntos sí que se vai divertir. E os bichos estes que me están chuchando sangue todo da perna esquerda, Pois a noite quedou boa, Sí, moi bonita. A natureza é moi relaxante, verdade, Chano? E os concertos de heavy e os tremores de terra, Sí, eso tamén. Que che pasa, Chano? Mira, sentache nun formigueiro. Veña, todos para as tendas,
E acabou o conto? Si, veña, xa é hora de deitarse. Vamos. Fito, e sacauntos que? Ai, se cadra temos sorte xa se ouve. Ti xa lles podías contar outra historia tamén, E logo, sabes de algunha que meta máis medo? Veña, non lle fagades caso, que o sacauntos non vai vir. Arriando todos para as tendas. Mi que és pesado co conto ese dos sacauntos, Pois aínda non viches nada. Esta é a primeira parte do plan. Como que xa a primeira parte do plan? Mira, para esta noite teño unha idea divertidísima. Non. Tranquila, Isabel. Xa acabamos. Tiñela que ver cando chegou a miña casa. Casi non se tiña en pé. Xa imagino. Estás mellor agora? Sí. Había ben tempo que non vía golpes como estes. Isabel, agora depende de ti. Que esta sexa a última vez que pase. Vouche preparar un informe médico. Valo necesitar para a denuncia. Non o vou denunciar. Isabel, non podes seguir así. En canto deixes de terlle medo, acabarás con isto. Pancho dixo que estivera falando co xuiz e que algo sabía. Xa che dixen que o iades empeorar todo. Denuncia e acaba con isto dunha vez. Non. Isabel, mira como te deixou. E que pensas facer agora? Marchar para casa con el? Esperar a que che dé a próxima malleira, non? E así, atacando. Xa falarei eu con el. Coñezo mellor que a ninguén. A última vez dixéchelo mesmo. Ti non o vas a mañar, Isabel. Non volvas para casa. E vai falar co xuiz. Hola, Isabel, que tal estás? Pero como viñeches ata aquí sin avisarme, muller? Isto non é nada, non, doutora? Claro que é. Mira como está. Xa casi acabamos, Pancho. Agora mesmo vou para casa. Xa direi eu cando acabamos, Non te moves, Isabel. Ai, agradecevos que vos preocupedes tanto por ela. Pero xa me ocupo eu. Despois de que eu termine. A min pareceme que xa acabou. Es un animal. Non, María. Vamos, Pancho. Que é iso de que son un animal? Pero mira como dixaches. Isabel, contalle lo que pasou. Xa lles dixen que foi dunha caída. Pois xa está, foi unha caída. Pois vaite denunciar por esa caída. Isabel! Non, Berta. Anda, vamos. Mira, nas cousas da miña casa non se mete ninguén, queda claro? Xa veremos se está tan claro. Isabel, espérame fora. Non, espera fora ti. Isabel, se marchas con el agora, non has tardar en volver. E cada vez será peor. Non te preocupes que por aquí non volve. Xa estou farta. Marcha de aquí. Fora. E marchar cando a min me dé a gana, Marchas agora porque te o digo eu. A min non me fales así, doutora. Faloche como me dá a gana. Fora de aquí, Pancho. Vamos, Isabel. Non vayas. Vamos, Isabel. Non. Vamos. Non oíches. Non vai. Ou saís daqui agora mesmo ou chamo a policía. Xa falaremos ti e máis eu, Co xuíxe co que vas falar. A ver, Lura, que? Vamos pa casa, me home. Deixa o chafariz. Cala a boca. Escoita. Xa están aquí. Evaristo, ves? Están aquí os foguetes da festa de Cormelli, que? Pum, pum, pum. Pum, ves? Ala, veña. Vámonos daqui que ainda anda a parecer de vez, Podería ser un satélite artificial, non? Se miras ben a altura aproximada e a velocidade angular. Mira! Luces! Non mires, Evaristo, non é o primeiro que queda cego nun caso así, Me cague na Ladislao, xa podíamos ir con ese coche, me home, que? Mira, eu farteime, Toma, aí che queda,
rascar o carallo por aí. Ala, voume. Eu tamén estou un pouco farto, a verdade. Así a todos sei que son puntuais os teus amigos, A que hora dis que chegaban? Chegarán. Xa verás como chegan. Chegarán. Veña, Iria, se pode salir, Que queres agora, filho? Baixa vos, Atención, este é o meu plan. Imos ir polo monte e eu voume disfrazar de sacauntos. Que te parece? O qué? Que me vou disfrazar de sacauntos para darlles un susto a todos. Para ver se están asustados. Por iso. Anda, vamos. Eu non teño a culpa de que eles crean os sacauntos, Así que veña, anda, ven comigo. Andar polo monte? Sí. Co frío que vai. Pois claro, muller. Mira, vai ser moi divertido. Ti non terás medo, non? Que vou ter medo. Pois veña, vamos. Xa verás que susto lles damos, A ver o que pasa agora. Tranquila. Toma, anda. Sentarache ben. Gracias. Gracias ás dúas. Agora pensa en recuperarte, que é o máis importante. Vos non sabedes como vai estar Pancho despois do que pasou hoxe. Xa se pode poñer como queira. En canto te poñas ben, pasamos polo xulgado e presentas denuncia contra ele. Non. Por que non? E se a denuncia sae mal, que? Sairá ben. Non van deixar que se achegue a ti nunca máis. Meterano no cárcere? Sí. E se ele está preso, que fago eu? Sairás adiante, saberás. Tens que tomar unha decisión. Non podes deixar que as cousas sigan así, Isabel. Anda, déitate a descansa. Xa o pensarás mañán. Gracias por me deixares quedar aquí. De nada. Descansa. Menos mal que vai reaccionando. Fíate a ti, se cadra mañá volve ás mesmas. Vou ir falar con Andrés, a ver que me di el. Espero que a denuncia estea clara e que Isabel non teña problemas. Falei con el esta mañá. Noteino bastante preocupado polo que lle contaches de Isabel. Non foi moi discreto facer preguntas sobre Pancho. Serviu para que Isabel cambiase de opinión, non? E que máis se dixo? Quen? Andrés. Nada, que se alegraba moito de verte, como sempre. E nada máis? Non. Ai, Fito, que noxo. Non sei como es capaz de poñer eso pola cara. Que? A que pares o sacauntos en persona, Ai, sacadei o que me vas deixar. Listo. Con eses fieitos, estás perfecto. Oiches, estou pensando eu que ti tamén te podías disfrazar, A sacauntos. Deso nada, eu estou morta de sono. Veña, muller, dous asustan máis que un. Ti xa asustas abondo. Veña, vamos que vai moito frío. Sí, xa sabía eu que te ias volver atrás. Xa che dixen que isto non me parecía ben. Sí, xa saberás o que é ben ou mal cando é os veros no campamento. Eu vou dormir. Sí, fai o que queiras, Adeus. Adeus. Son os sacauntos. Son os sacauntos. Non está mal. Eu abandono, Evaristo. Que? Daronche un plantón que nin dio aos marcianos, Ai, que non o entendo. No Club Ufolóxico dixeron claramente que hoxe era o día D. E que Portosás era o sitio. O día D? O día D tamén chamalle día D así vos enjarades despois, me ame. Por qué? Porque podía chamar o 13 de maio, o 14 de abril, ou o San Fermín, ou o día D. O día D que, Do que sexa. Pois igual hoxe é o día F.
cadra tamén se equivocou o club ufolóxico. Non sería a primeira vez. Así que vas caendo de burra, Pero non me negarás que o do turismo ufolóxico era un bo negocio, A ver os ainos. Xame si, como as meijas, non? Están aí fora, Evaristo, Só hai que vixiar o ceo. Pois vixía ti yo, que a min dá má risa. E todo isto haberá que tiralo, joder. Home, tirar, todo se garda, ladilla. Que va. Todo isto non vale para nada, entendes? Moito non vale, non? Tens razón, case é mellor desfacerse de todo por aí e xa está, Sí, pero eu non o levo para baixo, é que isto pesa un mundo. Paso, queda aquí. Si queres, eu tiro eu, Sí? Fazme ese favor, Evaristo. Home, si. Que eu non podo Colombo, mira. Pois eu vou indo. Perdeu-che un, Meu. Nada, home, nada. Ela quedou aquí un pouquiño máis, e xa recollo todo, e xa tiro aí nun cuncheiro, e ao carallo, home. De acordo. Yep. Ala, modiño, Cajina. Isto podes perceberse macanudo, Vou no probar, ó. Tío, que pincho nen estes traxes de nasa, mesmo. Ai, que me parece que me perdí, me caje na Mariluz. Son os sacauntos. Hola, Andrés. Pero ainda estás así? Deiteime moi tarde. Pois veña, apura. Traioche unha boa noticia. Isabel denunciou o seu home. Menos mal. Sí que é unha boa noticia. Que che pasa? Estou cansa. Case non dormío toda a noite. Xa. Temos que falar. Andrés, eu non quero seguir así. Xa sei. Non quero que María me pregunte por ti e terlle que mentir. Eu tampouco. O mellor é que o deixemos. Sí, é o mellor. Ti volverás con María. Non, iso non creo que pase. Claro que vai pasar. Poida que non hoxe nin mañá, pero volverás con ela. Berta, eu non me arrepento de nada. Eu tampouco. A acampada foi divertidísima, Temos que volver máis veces. Volveredes vos. Comigo non contedes, Que hai que ter mala pata, Chano. Mira que deixarse comer polos mosquitos. Viñeron eles por min, Estás desfeito. Sí, como aquelo que che pasara a ti no Courel, como fora.
Hai unha vaca. Unha vaca empezou a comer na tenda de campaña. As vacas comen tendas de campaña? Eu non volvo a acampar, Vos non sabedes o susto que me deron os rapaces. Os rapaces non, foi Fito. É igual, case me dá un infarto, Ás 2 da mañá, e Fito berrando como un tolo que vira uns sacauntos. É que ele estaba asustado de verdade. Non xa, fíxome sair da tenda e prender unha cacharela para espantar os sacauntos. Total que non dormín nada en toda a noite. Pois vai despertando, que hoxe toca xa te encargarte da emisora. Ai, Ana, ao final como quedou aquelo que me contaches do rapaz que coñeciches en Ourense? O de sempre. Vímonos un par de veces e acabouse. A mí pasou algo parecido. Coñecí unha rapaza e escribín un par de veces. Pero dérame un enderezo falso. E aquilo que me contaches do monitor de esquí de Manzaneda? Sabedes esquiar? Estaba boísimo. Ai, estaba boísima, Era guapísimo. Sí, xa o vi na foto que me ensinaches. Ah, que sí. Pois nada, a denuncia xa está en mans da Garda Civil, Isabel. Podes marchar tranquila. Gracias. Gracias por todo. De nada. Que? Xa está? Sí. Denunciei a Pancho. E que tal estás? Ben. Agora vou vivir na casa dos meus pais. Alégrome por ti, Isabel. Te vino facer antes. Fui moi cobarde. Pero o importante é que ao final fixéchelo. Sí. Marcho. Gracias por todo, María. De nada. Vémonos. Adeus. Andrés, Que tal? ben. Por fin está resuelto o asunto de Isabel. Sí, por fin. Estáche moi agradecida por axudala. Así xa mo dixo. Mira, eu quería falar contigo. Sobre que? Sobre Suso. Tiveches noticias del? Non. E non as vou ter nunca máis. Por qué? Porque quero o divorcio. Que teño que facer para divorciarme dele? Pois telo bastante fácil. Porque está desaparecido e ten unha orde de busca e captura. E tardará moito. Xurcho que vin ir, era os sacauntos. Non me dixas. Mira, tasme que crer. A pouco máis xa no conto, Non dixas parvadas. Que si, che, que si. Mira, tiven pesadelos toda a noite. Estache ben para andarlle metendo medo aos rapaces. Logo cresme? Non, como vou crer nos sacauntos. O qué? Eu tampouco cría. Ata que vin cos meus propios ollos. A ver, é como era. Como era? Era máis alto que a min. É forte. Eso si é. Brillaba como unha bola de lume. Seguro que sí, seguro que sí. Iria, dígocho de corazón, tasme que crer, oiches? Tasme que crer, che. O extraterrestre estaba aí diante de mí, mami. Dígocho de todo corazón, Florenciño. Sabes como se chama iso, Evaristo? Suxestión. De tanto ires a Ladislao, acabaches vendo extraterrestres. Florencio, pero si tiña diante dos meus fusiños, meu home. Era un pouco máis pequeno que a min, E iso sí, tiña unha pinta que non era deste mundo, Non me digas. E era verde, como o din que son os marcianos. Ajá, verde tirando a castañado. E tiña a cara toda chea de lama. E movíase, como se fora o rabo dun lagarto, meu home. Currás. Pasas demasiado tempo con Ladislao. Se tiña unha luz na man e case me deixa seca, home. E depois non sei que dixo da súa casa, como da película, Non me digas, sí, home, sí. Florencio, ainda vai haber que andar vixiando os seus,